concienciar a comunidade educativa sobre a necesidade de ter un consumo sustentable para loitar contra o cambio climático. Este podería ser o resumo do compromiso acadado polo Instituto Luis Seoane de Pontevedra. Comezou coa creación do proxecto Ecoética e estes días consolidouse coa primeira feira da sustentabilidade. É unha idea que naceu fai xa case un ano, pero comezamos fai pouco a levar a cabo. Fai 2 semanas que xa comezamos a traballar nela e pois foron estes días. Durante 3 xornadas, a actividade no vestíbulo do centro foi continua. O propio proxecto Ecoética ou o Club de Ciencias do Instituto instalaron stands informativos para chegar as súas mensaxes aos compañeiros, dende a contaminación da industria textil ao ciclo da auga, pasando, por exemplo, polo impacto da actividade económica no cambio climático. Queremos concienciar entre iguais para que chegue o mensaxe moito mellor, que veña alguén que o alumnado non coñece, que non se toman tan en serio como xente do propio instituto, que nos poden ver calquer día, preguntarnos calquera cousa. Tamén contaron con colaboración externa como da UNESCO, das asociacións Boa Vida ou Solidaridade Internacional ou do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. Buscamos educar dende as aulas a sustentabilidade. Pois coa axuda dos docentes, dos alumnos e tamén acollendo a todos os invitados de fora, familias e toda a xente que quera vir. A feira despediuse hoxe, pero deixou moi bo sabor de boca entre a comunidade educativa do centro. É máis que importante que sean eles os máis conscientes, porque nós vamos de deixar xa o que lle deixamos e son eles os que teñen que ser encargados non de manter isto, sino de melloralo. A proposta completouse con charlas e obradoiros que conseguiron a implicación total do alumnado. A valoración para min é moi boa, moi boa. Vin ao alumnado moi implicado, feliz de estar fora da aula, pero non por estar fora da aula, senón por ter un motivo polo que todo o alumnado que participou estaba involucrado, vendía a súa parte do proxecto con ilusión, e para min eso é ganar. E que toda chega é importante para comezar a mudar a pegada negativa do ser humano no medio ambiente por unha máis comprometida e, sobre todo, sustentable.